Son las 5:37 minutos. Comentábamos que íbamos a hablar de un material que, según nos din os entendidos, vai mudar moito. Vai nos mudar tamén moito na nosa vida, que é o fundamental no aspecto práctico. Chámase, eu creo que é un nome que o que nos temos que quedar todos, aunque a min teño que reconhecer que me costou de principio aprendelo cando mo comentaron hai un tempo, é o grafeno. Así, por enriba, 4 datos que despois evidentemente os explicaremos máis detalladamente, e que apenas ten un átomo de grosor, que é transparente, que é moitísimo máis duro que o diamante. Ya vin alguén que sabe algo de grafeno, díxome que o máis espectacular do grafeno é que, por exemplo, vamos por un caso, quéntalo a 100 grados aquí, sempre calquer outro material perdía o calor, e este, pois, a un quilómetro de distancia, estou pondo un caso hipotético e non sei se é unha tolura nestes momentos, tería tamén esa temperatura, co cal, claro, evidentemente, en canto a enerxía, aforraríamos unha auténtica barbaridade. Creo que moitísimo máis destes meros datos que acabo de aportar vai nos dar Diego Peña Gil, que é profesor titular do Centro de Investigación en Química Biolóxica e Materias Moleculares da Universidade de Santiago. Profesor Peña, moi boas tardes. Hola, boa tarde. O que dixen, non sei se foron bravuconadas, pero creo que máis ou menos algún dato do que este material, que en principio que un material que se crea non é un material que podemos extraer da Terra, non? No, vamos a ver, o material sempre estivo aí, o grafeno realmente é unha lámina, como dixetes, é unha lámina de carbono dun único átomo de espesor, pero amoreadas forman o grafito, que é un material moi común, casi que doméstico, ¿no? Cada un de nós, cando escribimos cun lápiz, estamos facendo grafeno, o sea que cando esfoliamos o grafito, eso que queda no papel, ¿no? Eso de color gris, aí hai capas, láminas de grafito, algún delas son monocapas atómicas que son que o que é grafeno, ¿no? Entón, o material non estivo aí, o que pasa é que uns investigadores rusos traballando en Manchester hai menos de 10 anos, no 2004, pois tiveron a curiosidade de illalo, que se creía que non se podía illar unha capa dun único átomo de espesor, eles o illaron de unha forma moi moi sinxela, e medion as propiedades. Entón encontraron que as propiedades eran excepcionais, algunhas as comentaste, eran extremadamente liseiro, moi duro, moi resistente, máis conductor que o cobre. Entón, aí foi cando a comunidade científica dixo, bueno, aquí hai algo importante, moita xente se puso a traballar nelo, parece que o material promete, efectivamente. Profesor, nese traballo que hai desde, digamos, un descubrimento destes científicos rusos ata que chegue á práctica, non sei se pasa moito ou pouco tempo, ou neste caso vai ser moito máis rápido que en calquera outro material, non, en calquera outra época? No, eu creo que vai pasar bastante tempo. Eu non creo que ese sea un tema, esto de que vai ser a revolución e tal, non sei, eu sou un pouco máis prudente. O material é impresionante, as propiedades son excepcionais. Pero dende que un material se descubre, se ven as propiedades, por moi sobresaintes que sexan, hasta que se implementan en equipos de telecomunicación, en ordenadores, pasa moito tempo, porque o coste económico de facelo é inxente. E as compañías, as multinacionais, non lle gustan estas revolucións tecnolóxicas, non lle gustan porque a inversión é moi grande. Entón, eu en ese sentido creo que ata de agora, é dicir, dende que se descubriu o material, ata agora, ¿no? Todo este traballo foi moi rápido. Pensa que o premio Nobel deste material foi hai 3 anos, só 6 anos despois do descubrimento, o sea, é moi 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 recente. Pero dende aquí ata a implementación no mercado, eu creo que vai pasar algún tempo, especialmente para esas propiedades máis revolucionarias, ¿no? Eu creo que para eso temos que esperar décadas, posiblemente. Polo tanto, profesor, cando di que se abren anos de investigación, que significa? Por onde van os traballos? Que hipóteses están investigando? Ou como se está traballando? Como se madura a calidade deste material? Que se trata de facelo mellor a hora de buscar aplicacións diversas? Ou que pasa con ele? Hai de todo, es decir, hai dende a preparación, ¿no? Porque grafenos, hai moitos tipos de grafenos, ¿no? Explicamos que é unha lámina de carbono dun átomo de espesor, pero hai con distintas calidades, distintos tamaños, entón hai que traballar moito en os métodos de preparación do material, comparalo con outros materiales que xa temos hoxe no mercado, e ver en que cosas é mellor, en que cosas é peor,
e intentar explorar novas propiedades, ¿no? Sí que hai alguna compañía que xa ten prototipos no mercado ou máis aplicación máis evidente que oímos por aí, como electrodo transparente para pantallas táctiles e para células solares. Todos vimos nunha película o típico ordenador que ten o tamaño dun folio, que é transparente e que se pode enrollar sobre sí mesmo, ¿no? Mm. Bueno, pues parece que esta sí que é unha aplicación que hai prototipos e que está aí o grafeno o pode facer. Pero outra cosa é que de prototipo pase ao mercado, ¿no? Porque posiblemente isto necesitamos moito máis traballo, experimentos, ver que funciona, que é reproducible e que é barato. Claro. Evidentemente, a xente que quere que o ordenador teña un precio razonable, ¿no? Uh-huh. Falaríamos de fabricalo a grande escala, de ver si se pode manipular ben e como se ha de aplicar aos diferentes sectores nos que pode ter un futuro. Efectivamente, que non funcione solo no laboratorio durante unha hora, ¿no? Sino que funcione durante 10 anos, que o neno tiro chan e que siga funcionando, que esa é outra ventaja deste material, ¿no? Que non se raya, que é moi duro, que é impermeable, ¿no? As propiedades son moi prometedoras, pero isto é como cando descubres un xogador xove que unha promesa que o neno ten 10 anos, parece que xoga moi ben, dende aí ata que chega a Champion poden pasar moitas cousas. Claro. Se pode terceiro camiño. Entón. Sí, eu, profesor, estou sendo tamén, non sei se é a percepción que temos moita xente, mal pensado que os grandes núcleos económicos, especialmente vencellados a materia prima, igual non lle interese este salto cualitativo, que, digamos, afaste a outras materias primas que hoxe están tendo moita puxanza, porque esa sería unha primeira pregunta. E unha segunda, a que países especialmente beneficiaría que o grafeno collera moito pulo? Non sei se a nos nos collería algo da lotería. Pois mira, é unha cosa boa deste material, que non é un material xeoestratégico, non? Como o petróleo. O sea, o petróleo está en unha docena de países, eses son moi ricos, e os outros, bueno, pues temos que lidiar coa subida e a baixada do precio. Isto non, o carbono está en todas partes, o sea, minas de carbón hai en casi todos os países. Entón, é un material que posiblemente non veremos conflictos armados por culpa del, ¿no? É un material que está en todas partes. Esa tecnoloxía, na nosa man está, evidentemente, desenvolver agora tecnoloxía para poder aplicar ou sacar aplicacións interesantes, ¿no? Pero eso sae en unha cuestión dos gobernos, das sociedades, si queremos apostar por facer cousas novas, si vale a pena ou non, pero está al alcance de todos. Evidentemente, dentro de 20, 30 anos, xa non, haberá países que posiblemente investirán máis nesta tecnoloxía, estarán moi por diante de outros, terán patentado moito, etcétera, etcétera. Pero agora que o material acaba de surdir, agora todos podemos meternos, todos podemos ter ideas e intentar explotar ese material, porque xa digo, calquer persoa con un lápiz pode facer grafeno, non? Unha tecnoloxía como a de uranio ou litio para as baterías, lantánidos, non, é un material común de uso habitual. Si é accesible nese sentido, por que de momento é tan custoso traballar con él? Que ha de pasar para que sexa un pouco máis asequible, non? Poder sacalo adiante e aplicalo. Creo que a veces é romper barreiras que nos establecemos, que as empresas ou as sociedades nos establecemos, non? Esos sentimientos de, a veces, de, incluso de inferioridade, falo por mí mesmo, non? O tema de, bueno, eso seguro que é moi complicado, para nada. O sea, un material moi, moi sinxelo. E para probar cousas en laboratorio, calquera o pode facer. Outra cousa, evidentemente, que unha empresa quera implementalo na súa liña de producción, eso esa son outras. Pero traballar en él, a escala de laboratorio, facer experimentos, é extremadamente barato, calquera pode facer. Profesor, xa houve a descubrimento, como decía, aproximadamente 8 anos, hai 3 a concesión do Nobel, a un dos descubridores precisamente do grafeno. Xa están as materias universitarias o grafeno tamén, ou aínda ese paso aínda non o deu? En materias universitarias te refires na universidade, para na estudar, sí, na ensinanza. Sí, vamos, eu son un exemplo na miña asignatura, inda que non ten moito que ver co grafeno, sempre intento meter os últimos descubrimentos, os últimos avances. Este é un caso, porque, bueno, eu sou profesor de química orgánica, e a química orgánica trata sobre o átomo do carbono, e que mellor exemplo que isto, que non son máis que un face de átomos de carbono formando hexágonos a nivel molecular. Bueno, pues este é un bo exemplo, e sí, eu al menos o intento tratar nas clases. Sí.
Bueno, non sei se queréis tan no selectivo que está ahora a vista, pero profesor, antes de nada queríamos lle dar moitísimas gracias por explicarnos un material novo que vexo que xa os nosos ointes, bueno, xa empeza a coñecerse, xa estenderse máis. Era de redutos, digamos, de xente que tiña uns altos coñecementos das novas tecnoloxías e agora xa empeza a ser máis, digamos, do común. E agardemos que tamén, como materia prima, que pase de un salto cualitativo que non teñamos que agardar o tempo que usted e outras persoas auguran. Bueno, a ver que pasa. Esperemos. Muy bien. Muchísimas gracias. Gracias a vos.